Benvidos a Todo Mal, o programa que se fai por internet sin ter internet. Cabeceira. Todo mal, vaime a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quéronme matar. Todo mal. Bueno, dixo que non temos internet porque, non sei, debo de vivir no Polo Norte ou algo e non hai conexión a internet. Pétase, vai como os collóns e bueno, xa vamos Eh, desta semana pasada con estes problemillas, pero bueno, é o que ten vivir no rural e estar abandonados por Movistar. Eu quero dicir que estar metendo mierda ao Polo Norte. No Polo Norte hai expedicións de científicos e teñen un internet que vai por satélite e eso non lle falla jamás. Que estás peor que no Polo Norte? Sí, Estamos peor en Dodro que os pingüinos. Sí, sí. sí, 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 sí. No Polo Norte non hai pingüinos. Bueno, a mí que me importa. En fin. Os pingüinos son do Polo Sur. Que sepáis, Vale. xente, aquí todo mal, divierte, informa e educa. Bueno, A quen educamos? A Carla principalmente. un traballo de reinserción precioso. Primeiro, Reinserción precioso, moitas erras complicadas. reinserción precioso. Foi complicado. Mira, que queres falar de cortacho o pelo ou pasamos? Que hai para comentar? Nada, siguiente. É un pelo. Agora, antes tiña máis, agora teño menos. Como aos cartos. Así. Palante, venga, outra máis. Vale, pois veña, vamos a falar de mis cosas que sí que son interesantes. Que teño unha noticia increíble. Vas flipar. Sorpréndeme. Chamaronme para facer unha colabo de influencer. Olé! É Olé! conocerte moi pouco, porque nin eres influencer, nin che gusta colaborar. Pois chamaronme para facer unha colabo de influencer, unha marca bastante potente de Galicia, por certo. Unha marca bastante potente de Galicia. Sí. No, Poderíamos... non digas nada, porque ao mellor mandeinos a tomar polo cu. Unha marca Unha marca bastante potente. potente de Galicia. E sabes que, claro, Seguro que foi Mercería Carmucha, pero ti, unha marca bastante foi unha potente. marca bastante potente en Galicia e o primeiro que fixen foi contarlle con toda a ilusión da miña vida a miña nai. Sabes que me dixo miña nai? Díxome, jañaríanse. E a nai, así de, bueno, de apoiándome, en plan, chámenche para facer unha colaboración, enjañaríanse. Engenharíase, non pudo ser. A tua nai chamanlle de la tarjeta del hormiguero e sabe usted que es lo que quiero? ¡Engañaste! No, te cuelgo. Señora, que son 3.000 euros, que estás engañado. A mí vai moita gracia porque todas estas colabos de influencer e tal contáctenche por Instagram. Enjañarse por Instagram. O sea, que pasa? Enjañaron se querían escribir a Tamara Falcó e escribironme a min. Claro, é que temos máis ou menos o mesmo tipo de fotos no Instagram, sabes? De botellón, mexando entre dous Seat Panda, liándonos con Íñigo e Nieva. Bueno, esa foto igual si que a temos. Eu quero dicir que é moi fácil confundirse por Instagram. Por qué? Porque eu a mellor quero mandar un... Hola, me gustaría conocerte e a mellor mando, quero che meter la pirola. Porque me confundo. En Instagram confundiste super fácil. Pensei que ibas dicir que querías poñer o emoji de risa e puño eso de fueguito, pero non, ti vas máis a saco. Sí, sí, claro, sí, sí. Eu vou... O meu lema é pirolazo. Non sei se estás percatándote de que me chaman a min e a ti nada. Somos como Amaral. Eu son a famosa e ti eres o outro. Perdona, pero en Amaral o outro sabe tocar a guitarra. É o útil. Porque confírmase que Amaral son dous, non? Sí, son dous. Eva Amaral e outro fulano. Que é como Eva, joder. Xa ninguén sabe quen é, pero un nombre, polo menos, sabes? Pero foron dous sempre, non como os chunguitos que houve unha época que eran tres, ou Camela que houve unha época que eran tres. Sabes a época, sabes o apodo dos chunguitos? Que eran tres. E un facía as letras e cantaba de puta madre. E morreu e quedaron os outros dous a dar pena. Morreu. Hostia, que putada. Sobre todo para os outros que agora non saben que facer. Pois sí. Claro, é que eu fai moita gracia este tema de
A mí gustaríame aclarar que eu non é que sea influencer. Simplemente teño o defecto de que me gusta salir guapa nas fotos. Non le pasou nunca a nadie eso. Pero se tes ese defecto, por que sigues salendo fatal? Bueno, pero dentro de tal esforzome, sabes? Que a xente que porque Ai, sí. parece que se coidas un pouco a foto e queres salir guapo, xa eres influencer. No, joder, o que pasa é que a ninguén lle gusta salir feo, ¿no? Sí que te esforzas nas fotos que sales en todo con esta cara. Sonrindo, ¿verdad? É como, mira, No, esforzándote muchísimo, ¿no? Quero saber ben, quero salir ben, pero non funciona así. Pero bueno, unha cousa que disfruto moito, aparte de intentar salir guapo nas fotos, porque non son gilipollas, é de poñer fotos de comida. Eso gusta moitísimo, porque é a miña pasión máis grande da miña vida, comer. Por encima de respirar, o sea, eu prefiero comer e por respirar. Entón, outro día Ten pasado que te has feito... Respira para comer, non claro. Eu outro día puxe unha foto almorzando no meu Instagram e puxe, era unha tostada de aguacate e ovo. Así, aguacate e ovo. E contástame un tipo: quen fora como a ti, influencer, que eu solo desayuno leite con galletas? E, home... Estou con medo. Hostia, pero vale que o aguacate vai caro, tío. Pero tamén están caros os bebés e mira a Ana Obregón. Estás comparando con Ana Obregón? É serio. No, pero quero dicir, a ver, está caro, pero máis caros están os bebés. Hai xente comprando bebés. Sí, hai xente comprando bebés e non pasa nada. Home, parece un pouco... Pasa, pero... Pero estaba moito grave, sabes? En plan, joder, que como a ti, en plan, sí, pero que eu para comer esa tostada de aguacate e ovo non podo comer o resto do día. É o único que podo comer. Claro, este comentario, así, sería sin máis, pero sabendo a túa nómina, é moi gracioso. Sabendo a miña puta nómina é moi gracioso, que é como, pois tampouco é que sea aquí... Seguramente Moncho só pode comer leite con galletas porque lle mandou 14 cuba libres o día anterior e gastou 200 euros neso, claro. Eu gastei os 20 euros no desayuno e todo o que tiña para a semana. Pero bueno, vou contar unha cousa... Porque ponse de lado da máquina do café e cando vas tomar café é como eu tamén tomaba un. E funciona, xa toma 3 4 cafés e nunca lle vin pagar. Non é verdade. Bueno, sí, é verdade. Falando desto de ser influencer, non? De que che chegan colabos e de que a xente di que eres influencer por comer un cacho de pan con ovo que come a miña avó toda a vida. Vou contar unha cousa de la que pouco se habla. Cuidado. Música de misterio, por favor. Chan, chan, chan. Estiven investigando. Exclusiva. Bomba. Carla investigando, Carla facendo algo que non sea estar en pijama comendo tostadas de aguacate. Como boa influencer. As influencers levan as brajas rotas, Carla, sí. Eu vou contar unha cousa. Espero que non sea sobre a braja rota. Unha vez que dormín fora da casa e non tiña bragas e tuve que poñelas ao día seguinte, o sea, que ao día seguinte non tiña para poñelas e tuve que ir sin elas. O sea, que influencer vai sin bragas pola calle? Mara, porque xeches, dormín fora da casa e o primeiro que me imaginei é ti dormindo na horta. Que castigaran ou algo. Non me imaginei que puderas ir a un hotel ou a unha casa rural ou algo. Dormín fora da casa, porque dormín na horta. Vou contar unha historia real. Sobre as miñas bragas. Díxeme outro día esta señora. Ai, Dios, que non me acordo do que dixo. Amago de persona, iba a dicir amago de influencer, pero es que non chega nin a persona. Dime, iríamos apuntar no gimnasio para facer, que quero facer clases, pero teño todos os chándal rotos. Ya ninguén vai en chándal, indo por arriba tenos todos rotos. Como que non? Logo en que se vai ao gimnasio. Ahora, en fundo de obra. É o que se está levando ahora mismo. Bueno, pero quero falar do tema dos influencers. Tu tema? No, un tema. É
Equipo de investigación. Estiven facendo equipo de investigación sobre o tema das influencers. Que falando de equipo de investigación. Por que cojones en equipo de investigación só falan do pan? Porque poden falar de narcotraficantes, de asesinos, de roubos. No, mellor investigar por que están os putos croissants congelados. Eso é o que hai que facer, non? Bueno, é igual. Eu A fixen ti que che preocupa máis? Que non haxa croissants ou que non haxa cocaína? Listo, pues aí ten que ir Gloria, está con la información. Eso é verdade. A mí o que me preocupa é que lle dea tanta intensidade a un asesinato múltiple como a que lle boten auga aos cubalibres. Non sei se a bichos alguna vez. Sí. Bar están teniendo problemas. Algunos clientes se quejan porque echan agua en los cubalibres. É como toda a vida, Gloria. Está chalada que as 3.000 viviendas. Quédate tranquila que as 3.000 viviendas, Gloria. As 3.000 viviendas contou na Sarján. Bueno, total. Equipo de investigación. Eu non sei se sabedes, queridos oyentes, queridos chicolitas, son medio lela. Queridos chicoritas, eu non sei se sabedes que vou inventar a cifra, pero o 90% das influencers no, pero a gran maioría das influencers e dos influencers, as colabos estas de mierda que publican 20 veces ao día, son gratis. Que me dices? Igual nadie se lo imaginaba, pero son gratis. Quero andar neste tema. Que queres andar? Porque eu desto non teño ni puta idea. O mundo de influencer... Explico eu. Cuidado. Explico eu. Pois de repente... mellor ou peor. No, de repente, te imagínate, ti eres influencer. Alá, estou aquí facéndome un selfie, tal, non sei que. Bueno, pois chega unha empresa e contáctache a través de mensaxe privada, que xa é poquito profesional, porque tanto che entra aí unha oferta de colaboración de traballo como que che entra un borracho meténdoche fichas. Entón, eu, en principio, non me fiaría desas movidas. Total, escríbeche unha empresa para que lle fagas publicidade a cambio de unha camiseta. Ajá. Unha camiseta. Ti estás entendendo o que te estou dicindo, non? Que che regalen unha camiseta. É como que che regalen, como que alguén veñando a ti e che ofrezca poñerche un dente. Sabes? Que é como, pero tan mal me ves, tanta pena dou como para que veñas a min, hola, mira, quero che ofrecer unha camiseta. É lo que ten a miña. Non che gusta a miña, mellor, para regalarme unha camiseta así, sabes? É como se me falta un dente, mira, dasme pena, vouche meter un dente aí no sitio porque das puto asco, en plan, pues no, tío, o sea, é como se fora el efecto Cáritas. Sabes, de la donación chega unha empresa e empeza a regalarlle todo, están dicindo, podemos lle dar unha camiseta a los niños pobres de África ou a Dulceida. A Dulceida, joder, que pobre está aí, que está sin cambiar a camiseta. Joder, tío, é que ti te crees normal isto? Sí. Merecedes a camiseta aos influencers. No, pero que vou che dicir unha cousa, isto faiselle aos influencers de pacotilla. Pero ti te crees que está Dulceida na súa casa e de repente di, hostia, que guai, Pacuchas Moda acabame de regalar un jersey para ir á boda de miña prima. Pero despois, ojo, teño que devolverlo. Que ainda o venden outra vez. Home, Dulceida eu creo que eso non o fai, non? Sin embargo, estas cousas ofrécense aos influencers. Estes todos que seguides, que todo o mundo ten un veciño que é influencer, pois así funciona. Estuve, non é? Investigando. Que fan cousas a cambio de produto. A cambio de produto. Sí. A ti dinche, mira, unha empresa, outro día veo unha empresa tamén e díxome, mira, fazme publicidade a cambio de produto. E, bueno, vale. E dixeronme, mira, se faz este anuncio no teu Instagram, damosche 27 cabuxas. Donde meteu 27 cabuxas un piso un padrón? Donde meteu 27 cabuxas? A cambio de produto. Para que quero eu 27 cabuxas? E o peor é que a empresa era de desbrozadoras. Pero cabuxas, sobrabanlle, porque, claro, eso molaba que as empresas a cambio de produto. Pero que é o produto? Claro, empezaran a dar produto que lle sobra. En plan, chamache Mercedes, oye, que quero facer? E ti, hostia, bueno, polo menos vame dar un Mercedes. Imos che dar unha caixa de fruta, que está un pouco pasada, non comemos, e, bueno... Pois así funciona o mundo dos influencers. E o peor non é eso, o peor é cando hai dúas persoas, por exemplo, ti e eu, e nos ofrecen unha cousa.
Que é como que facemos como os padres divorciados, polo fin de semana pon un e pola semana outro. Bueno, no noso caso, pola semana teño eu as cousas e polo fin de semana Marcos non as ten. Pero ti imagínate as gemelas do hormiguero. Que fan? Pon un día un vestido e o día seguinte a outro. Home, non é agradable, joder. Non é Menos bonito. dormijeros non son agradables, esa é a verdade. Eu propoño aquí para todas as influencers, tamén lle propoño colaboración a cambio de produto. Colaboramos en elas e o produto é leitada. Entón, estáme dicindo que unha rapaza que ten moitos seguidores Sí. vai a de Carmucha. No, vai Carmucha andele e dille, faime publicidade. Escoita. Hai que escoitar. Hai que escoitarlle. Hai que escoitarlle con sus santos huevazos. Hai que escoitar. Vai, fai as uñas ali e di, wow, tedes que facer as uñas aquí que é lo mejor que hai. E marcha para súa casa e esa é toda a transacción que hai. Esa é toda a transacción que hai. Económica e sin ser económica e de todo. E a quen lle importa? A ninguén. O sea, non hai uns 20 euros. Non hai 20 euros. O sea, os influencers viven do trueque. Non, van e trocoche publicidade por cosas, pero non me deas cartos. Dame cosas. E ao mellor é porque as cosas non se entera a Hacienda. Ao mellor estamos nese plan. Conste que eu estou falando dos influencers de pacotilla. Os que nos interesan a nós, os de aquí, os de Galicia, non estou falando... Os de mierda. Os de Carla mierda. Núñez. Carla Núñez, por exemplo, claro, esas cousas. Bueno. Chamarche a ti influencer é como chamarlle a Arbeloa futbolista. Pero bueno, se ti estás metida e queres te meter aí, eu adelante. No, porque eu dixolle que non a todo. Que eu xa sabes que no money, no party. Efectivamente. Eso é. No money, porque no party. Se a ti che ofrecen produto, e sobre todo, isto é un trauma meu que eu teño desde sempre, sobre todo se o produto é comida. É moi humillante. É moi humillante. É moi humillante. En plan, traballa por un chourizo. No. Dame 10 euros e cos 10 euros vou comprar chourizo. É que eu non é polos cartos, joder. Eu é porque... Claro, para que queres? O que diste? Un chourizo, se son vegetariana, Antonio. Sabes, para que quero unha botella de whisky? Se a mí o que me gusta é a ginebra. Bueno, pero hai xentes amigos que lle gusta o whisky. No, pero dasme 20 euros e compro o que queira beber. Efectivamente. É da marca que me guste todo iso. Entonces, hai que facer colaboración por intercambio de produto e o produto ten que ser cartos. Exacto, ese é o intercambio que hai. Ese é o produto que queremos. E se ti estás facendo colaboracións a cambio de produtos, quero que se sepa, iso de son as persoas lamentables. Porque é como se eu vou traballar a cambio de caricias. Eso non funciona. Ti cando faz un traballo teñen que dar cartos. Non? Claro, eu creo que sí, porque, a ver, é o poñer unha fotito en Instagram e tal, pero iso toda a vida existeu, chamase publicidade, é do que vive Telecinco e Antena 3. Non nos olvidemos disso, Non a Jorge Javier non cobra en sueños e en promesas. Cobren, non cobra en pantalóns vaqueros. Entón, sabes o que vou facer? Xa estuve investigando tamén cal vai ser o meu próximo movimento. Estive mirando que hai moitos influencers que teñen seguidores comprados. Sábese porque de repente hai teñen seguidores con 0 fotos e que siguen a 6.000 personas. É que son de países un pouco lejanos para seguir a alguén gallego. Estuve mirando, atención, por 100 euros súbenche por 100 euros, 10.000 seguidores. Hostia. O sea, que si meto 5 euros, para a semana contratame a Deputación da Coruña. Entón, é o que vou facer. Se por 100 euros tes 10.000 seguidores, a que anda o Celta? É o que hai que facer. Comprar seguidores. Comprar seguidores para ir famoso e depois chámate a Xunta de Galicia para que presentes unha gala e chámache presentador, O sea, quero te dicir, ti, sin mirar o teu currículo, xa che di el periodista Marcos López. Xa che di que son periodista Mona da Virgen, eles chamanlle periodistas a todos.
Eu a veces teño tido un periódico na man. Bueno, entonces sí. Non é periodismo. Para min convalida. Convalida, sí, ves. Para min, ter un periódico na man convalida periodismo e económicas. É o carné de entrenador de fútbol. Vou empezar a propoñer, vou empezar a mandar, sabendo que se fai por intercambio de produto, Claro. vou empezar a mandar produto aos influencers. Solo que, en vez de publicidade, eu quero que me fendan a leña, que me planten un rego de cebolo. Non funciona así. Ti a cambio de un produto, faz cousas. Bueno, pois eso o que se chamou toda a vida andar ao xornal, ti ves. Formas patacas e depois dou unhas poucas patacas, dou unha pouca cebola e vas para a tua casa. Pois mira, a miña andadura de influencer non acabou aquí. Esta semana seguín investigando no durísimo mundo da influencer e para sentir nas miñas carnes que é ser influencer, fixen o que fan todas as influencers en Galicia. Ir ao Museo da Coruña, que ahora está a exposición Meisel. Entonces teño fotos para que se vexa que estuve de verdade. Aí me tienes. Sí, señor. Aí me tienes. Que Sí soy. Por 100 euros subías 10.000 seguidores. Sí. E ti vanche cobrar 200 por esta foto. No, pero fíxeme unha foto de influencer destas fotos de... Mira a ver se pisaches un pouco de merda. Que hai que fan as influencers. É a foto que fan as influencers. Entón aí estuve no museo, teño outra foto, cuidado, incluso dentro. Que era gratis, claro. Era total, no, se non iba a ir polo carallo todo o mundo que vai. Que, por dicirche unha cousa, non é que sea gratis ir ao museo, é que é gratis levar un póster que é unha puta mierda e leva todo o mundo. Por ser gratis. O sea, que vas e danche un póster. O sea, no, pode ir lo que tíos que queiras. Ajá, o sea, que vas e sacas fotos que lles faz publicidade a cambio dun póster. Faz unha colabo a cambio de produto. Eres unha vendida de mierda. Eu non fixen, eu non collín o póster. Ainda peor, digo produto de mierda. Que non, que estas fotos fixenas por todo mal, na subín. Sí, porque se os subira estaba Galicia moi pendiente deso. Home, está Mancito dando máis grazas porque isto non é da filla de Marta Ortega, eu que sei, bueno. Marta Ortega é filla de Amancio Ortega. Eu pensei que era filla do burrito Ortega. O que máis me gustou do museo, os cuadros están moi bien, as fotos están moi bien, pero o que máis me gustou foi o cuarto de baño. Este é o cuarto de baño. Cando podes poñer a foto? Esta é a foto do cuarto de baño do museo da Coruña, das influencers, que é todo negro. Paredes negras, suelo negro, váter negro. Entón, ti, literal, mexas por ti cada vez que vas. Porque non eres capaz, non hai cojones a atinar no burato, porque é todo negro, e incluso se a tapa está baixada, non te das conta de que está baixada. No, claro. Entón, podemos dicir que as influencers mexan por si no Museo Meisel? Sí. Sí, digo sí. Dísme, porque me dis que é o váter é baño. Porque me dis que é o baño do Museo Meisel, que se me dis que é o baño de la Casa del Terror, palante. É un bo baño para matar a unha persona. Para a discoteca. Porque non como va a mexar por fora así ou así. Pensei que ibas a dicir porque se pos unha raya se ve ben. Entón para drogar está de puta madre. Unha cousa. O Museo Meisel é un museo de fotos. Sí. O sea, é un museo pero flojito. Non? Non hai pinturas, non hai cuadros, non hai pinturas. Hai fotos. Sería o Museo Meisel, pode ser que sea un Instagram analógico. Tamén lle podes darlle like. En vez de darlle like, dis, gústame. Gústame. Comparto. Poches a un museo de fotos a sacarte fotos. No, a velo... fun a investigar como actúan as influencers en este país para facer esta investigación para o podcast. Ajá. Ou eso que me cadrou estar na Coruña, tiña que facer tempo antes de ir comer, que tiña reservado para 2:30 e dixen que fajo, por vou aí que é gratis. Pode ser calquera das dúas. Como rompe la magia. Tens unha noticia?
Ostras, estás embarazada. Hostia, eso sí que sería un milagro, non a Virgen María. Da que tío a paloma non se charrea. Sí, os animais é o único que se me rima. As personas xa... Noticia. Mm. Voume meter a tatuar. Fixen unha prueba outro día, espera que te enseño unha foto para que o vexas. Aí tú, Hostia. aí tú. Oh, no, tatuaches a naranjito, pobre. Que culpa terá el? Fixen unha prueba para tatuar esta técnica de tatuaje que se chama hand pocket tattoo. Que é Espera así. un, espera un momento. Espera un momento. Estabas tatuando unha naranxa e puxeches un guante. Que tiñas medo de que che pasara a naranxa? Sífilis ou que hostia? Joder, porque había que poñer así todo o material, tamén puxen a cousa, puxeno todo, eu puxeno todo, porque tiña que facelo todo ben. Tamén eso que teño debaixo é como unha piel sintética, bueno. Hostia, cuidado. Tatuajes con cinta de carrocero. Que se fan así, porque é sin máquina, fanse así, puntito, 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 puntito. Ajá. Que Sabes? son tatuajes a puntitos. A pouquiño a pouco, a pouquiño a pouco. Son tatuajes como estes libros de neno que che aparecían números e íbalos unindo e se leche unha jirafa, un Parecido. corpo. O carallo que ti foras capaz de seguir o 1, 2, 3 e non fixeras 1, 4, 5, 6... Ai, merda! Paréceme que aprender a tatuar non é a actividade que debe aprender a facer unha desequilibrada. Creo que cando unha persona está mal, o único que debería non ter cerca é a posibilidade de tatuar. Porque conozco-te un pouco e vas a chegar un sábado á casa completamente borracha e vas a decir, hostia, mira que vou facer aquí un tatuaje. Hijos de puta, todos. Vou chegar un día e vou dicir, oxe, que fago unha sesión de terapia ou un tatuaje? Tatuaje. Tatuaje, que tatuaje gratis que aprendí. Porque aparte con que che gustou gratis. En vez de comprar a piel sintético as naranxas para practicarte, eu practico en mí misma que me dá igual que a gratis ten que ser. Pois sí. Estou pensando unha cousa. Dime. O que é super inútil é tatuarte se eres unha serpe. Porque pois mudas a piel e perdes o tatuaje. Isto pensou no alguén. Te digo, a ver se vou ser un puto genio e tal, por aquí arriba. Se te vas a facer tatuadora, líate con Sergio Ramos. Pero xa non ten máis sitio no corpo para tatuarse. Por eso, non podes cajar. Vouche contar o último que fixen esta semana. Se queres, despois falamos algo de ti. Non, por mí está ben. Outro secreto que teño que contar. Cuidado, está embarazada. Podría ser, porque o que vou dicir son fan dos Gemeliers. Hostia, son dous. Ou te preña un ou te preña outro. Teño unha foto con eles, de feito. Hostia, sí, señor. Todo cos Gemeliers. E felices e contentos. E ti por que estabas con jorra? Ah, no, que ti esa outra, vale. Como dices os tres de negro e con sonrisa falsa. Verdad que parecemos os chunguitos cando eran tres, é verdad. Estaba esperando que lle morras ti tamén. Que podes pagar. Pois sí, son fan dos Gemeliers, declárome fan. O sea, é que prácticamente seime todos os libros. E vou che dicir unha cousa. Regalaron un ramo de flores. Oh, sí, señor. Bueno, regaláronmos. Ou estaba por ele tirado e houve un que me dixo llévatelo tú. Sí, foi así. Ou colleches a un polo peito e dixaxe dame un puto ramo e leva si queres. Eu quero dir unha cousa dos Gemeliers. Tende cuidado cos Gemeliers porque son dous. Un pónseche detrás agachado e outro púxate. E cae siempre. Son super fan hasta o punto de que casi lle sei o nombre a cada un. Mais ou menos cando xa levaba 5 horas na mesma habitación que eles,
escoitei a un dos dous dicir mi hermano Dani e dixen, ajá, o sea, que ti eres Jesús. Entón, anoteime nunha libreta Dani igual a gorra. Para saber que Dani era o da gorra e que Jesús é o que non ten gorra. Ora, como chega a quitar a visera e me jode viva. Eso foi o que pasou. Que tal cos familiares? Ben? Sí, moi ben. Sí? Falan ao caso? Prácticamente. Xa máis que ti. Sí. Hai posibilidades de que os gemeliers veñan ao todo mal? Sí. De Vanme feito, cambiar- podemos ir ao cumpleanos do ano que ven. De cal? Dos gemeliers. De cal? Dos dous. Coincide que cumplen no mismo día. Pero, básicamente, porque, por exemplo, este ano foi Victoria e Federica o seu cumpleanos. Bueno, das un perfil completamente. Eu dou o perfil completamente. Tes a inteligencia dun borbón e te gusta a festa. Este fixeron nunha discoteca que había unha parte VIP e outra para xente normal, así que podemos entrar como a xente normal, pagar entrada e... podemos ir. Porque eso é verdad que hai unha cousa que os ricos cando fan unha festa destas poderían cerrar a discoteca para eles, pero non. Eles gustalle que haxa populacho na parte normal Mirando para eles. para desde a zona VIP decir pobres de mierda. Se está vacío ese é como mierda. Porque se ti eres o único que hai, por moi rico que seas, non tens para compararte. Agora, se hai uns plebeñitos abajo, se hai uns mortos de fame. Claro, por eso vai a Mancio Ortega todos os días a Inditex. Que te iba a dicir eu? Ti que fixeches esta semana? Eu dormi unha xesta de 2 horas. Que che parece? Xa foi mellor semana que a miña. Que hai xente que di que cando me levanto da siesta non sei nin en que día estou. Eu levanteime falando francés. Hostia, tremenda siesta. E ti queres me contar algo da túa semana ou sigo falando de mí, non me costa nada, xa ves. Sí, non tens ningún problema falar de ti, encántache falar de ti, solo falar de ti. Podes que seas a túa persoa favorita do mundo? Sí, claro, pero non por mérito meu, por demérito dos demais. É que claro. Eso é verdad, porque non te caes tampouco alá moi ben a ti mesmo. No, pero vendo a puta mierda que é o resto. Teño un agasallo que che vou dar próximamente, igual que ti me vas a traer as millas cervezas. Quais cervezas? Que sigo con eso clavado no peito. Que cervezas? Eu non me acordo. No, claro, porque che comer non che acordo. Tampouco che acordo pagar a Hacienda e así tes todo intervenido. que che levaron o coche e todo. Eu aprendo da millor, Shakira. A ver, que regalo? Quero o meu regalo. Onde está o meu regalo? Aquí o tes. Vas a mandar a Max Iglesias á casa? Home, iba che dar a foto e ibas que chutabas. Eu vou sacar unha foto. Masturbación. Pero vendo vídeos. Ai, é verdad, claro, que graban os Que vídeos. estaba no siglo XVIII. Que é isto? A ver, masturbarse con foto ten outro. A ver, escoita, ponme a cara de Maxi e ponte unha voz, a ver. A ver, ponme a cara aí, vale. E agora ponte unha voz. Guapa, aquí, damos un tristrás. Cada día, estás buena, ven pa aquí, guapa, beso aquí. Hostia. Pois é verdad. Mira, cando fixen a Mili eu, non había como hai agora teléfonos, entonces o que facíamos era collíamos un saco de patacas, facíamos un burato e metíamos a pirolilla. Pa qué? Eu que sei, era a Mili e tal, guapa. Maxi, estás ben? Sí, Maxi, sí, eu estou con asco ya. Pois é verdad que a cara non é todo, No, verdad. Pero por que tes ti esa revista de Maxi Iglesias? Fixo unha revista. E non me enterei. Sí. Super Maxi Iglesias Pop. A revista que vai toda de Maxi Iglesias, como a Super Pop no seu momento iba dos Backstreet Boys. Os Backstreet Boys eran los chicos de la calle de atrás, eran os chicos do callejón. Sí. Que en Galicia serían os chicos de detrás do pabellón. É dicir, eran os porreros. Eran os porreros os Backstreet Boys, eran os porreros. Pois teño esta foto de Maxi Iglesias que che vou facer chegar para que ti deixes fluir a tua imaginación, porque teño a revista Actúa. Coño, e ti preguntas unha revista que se chama Actúa? Porque, diré de vos, porque eres actor. No, porque son moi mentiroso.
E cando mintes moito, o gobierno español, dirigido por Pedro Sánchez, mándache a revista Actúa a casa, porque considera que, mira, eres tan mentiroso que eres o que máis actúa. Por exemplo, en que minto? En que me caes ben. En que, Pero que no, escoita, eso actúa lo fatal, eso xa o sabemos os dous. por exemplo, a mí me dinme, masturbaxiste? No, que masturbarse? Eu non sei o que masturbar. Que é iso? Que é iso? Que é masturbarse? Explícame como se fai aquí nesta pirola con esa man. Vale, sei por onde vas, non? Estas pequenas mentiras que fas todos os días, que diste, é ser mentiroso. No, é supervivencia. Mentir é supervivencia. Por exemplo, cando a gente cae mal e tes que poñer risa falsa. Si Eso soy, dáseche moi ben, eso dáseche super ben. si soy. Mirade, vamos a facer un ensayo. Oh, así que eres vegetariana. De onde sacas a proteína? Sí, fame moito esa broma. Más ou menos sería esa a reacción. No, máis ou menos no, é esa a reacción todas as veces. Por exemplo, quen te agarra a revista túa? Íñigo Nieva. A Íñigo Nieva mandaña sempre. Porque... A ver, que máis? Cando se minte moito. Por exemplo, cando alguén che pregunta que tal me queda isto que levo posto? E ti lle dis, ben, gustame moito. Hostia, combinache super guai con esa cara de mona que Eu teño unha buenísima. Cando che regalan algo no cumpleanos que non che gusta, tío. Pero está todo o mundo ao redor, sabes? Tens que facer esta cara de por casualidade perdería o ticket. No, porque igual non é da miña talla, pero se é unha caixa, claro. Mola moito a cara e os ollos que non se corresponden ca boca. Que joder, Sí. iso... Ves, porque a xente normalmente non lle mandan a revista Actúa, porque non son tan bons mentirosos, e suelen facer este rollo de... Que guai! Como me mola! Era xusto o que quería, O que me facía Gracias. falta. Eu sempre digo, cando me regalan algo no cumpleanos ou Nadal, o que sexa, sempre digo, justo lo que necesitaba. Ti verás si queres entender que estaba de coña ou non. Justo lo que necesitaba. Bueno, máis situacións da vida real onde mintes. Cando alguén che pregunta, engordei? Ui. Ou cando che preguntan, liacheste con Moncho? E ti, empezaste a temblar toda a boca. Tan é Moncho. Moncho, non, Moncho, somos amigos, somos amigos. Nin eu Eses conozco a amigos Moncho, nin a quería o pirada lle seu. chama fresa. Que máis? Cando che preguntan, gustache o meu tatuaje novo? Aí non tes por onde escapar, Aí estás por onde escapar, ti. Porque o de engordar ainda adelgaza. O da roupa ainda pode comprar outra, pero do tatuar... O tatuaje, o teu nombre en, sabes, en letras chinas, que non sabes se é o teu nombre ou se che pon aí hijo de puta. Que máis? Xa sei. Hai unha cousa que hai que... é que hai xente que é horrible. Xente, isto pasa, hai xente que che di tes plan para hoxe á noite? Con total inocencia. E ti dislle, con total sinceridade, respondendo a esa inocencia, a verdade. E dislle, no, tal, vou quedar na casa, tal. E aproveítanse de ti con que foste sincero para propoñerche un puto plan de mierda. En plan, vamos facer unha ruta de senderismo, lo. E ti, mierda, que che dixen que non tiña plan e non teño excusa, acorraláchesme. E aí acabas tens que sacar a túa mellor versión de mentiroso. Sinto decepcionarte, pero a xente que temos a revista Actúa, a xente mentirosa, a xente Escoita unha mentirosa de cousa, verdad... para un momento, estáche pagando esta revista por anunciala tanto? Non, é gratis. Entón, por que dis tantas veces e enseñas? porque me fai ilusión ter la revista Actúa sin ter ni puta idea de nada. Porque esta revista estaba mandando a min, estalle mandando a más iglesias, por exemplo, a mí me mandan a Luis Tosar, a Antonio Banderas e a min. Fai moita gracia. Porque aparte chégame e, hostia, un orgullo. Pero o que dicías ti, cando che preguntan que faz esta noite, o auténtico mentiroso, o auténtico trampas, o auténtico señor que recibe a revista Actúa, que faz esta noite? Ainda non sei. Nunca jamás descubres as túas cartas. Buen jugador de póker nunca se sabe o que leva na mano. Non Duermes sabes. viernes.
Ostras, non sei, teño varias cousas aí, vou a ver que me sale. As varias cousas que tes é ou estar en pijama vendo Netflix, ou estar deitado vendo Netflix, ou estar en pé vendo Netflix, pero son varias opcións que manejo. Sabes unha cousa na que hai que mentir? A veces si te pon así, como cando che preguntei que tal me queda o corte de pelo? Sobre todo sabes cando hai que mentir. Cando alguén che pregunta quen comeu a terrina de lado do congelador? Aí sí que hai que mentir sempre. Sabedes que hai unha cousa mellor que a mentira? A sinceridade absoluta. Como cando lle preguntas a Carla botas de menos o xamón? Queres que che responda? Veña, repíteme a pregunta. Botas de menos o xamón? Son vegetariana, non son gilipollas. Esa é a miña resposta sempre. Contra a verdade non hai nada. Mira unha cousa, queresme contar un pouco o que pasou con Bisbal esta semana? Que non pasou con Miró? Entón, David Bisbal foi andar uns Francis e con toda a súa enerxía chegou ali e dixolle Primero de todo, como tal o máquina? Pero máquina aí, dame la fotico, venga, pa dentro. e por eso Entonces- se fixo viral, por ter enerxía. Claro, por qué? Porque é andaluz e iso sorprende moito. Con energía. Estás falando que en España sorprende a energía porque son xente que non conoce o licor café. E como ten tanta energía, eu dixen, quen é a persona? Porque isto sempre, a mí sempre me interesa o que pasa no mundo da igual. Eu quero saber o que pasa en Galicia. Sí. E eu dixen, quen é o que ten máis energía en Galicia? Luís Zahera. E fui mirar e a Instagram e David Bisbal sigue a Luís Zahera. Se se xuntan Luís Zahera e David Bisbal, pode haber unha reacción máis grande que dunha central nuclear en explosión. Aí hai demasiada energía. Son dúas bolas de energía. Son como cando, imagínate, Vegeta contra Son Goku en Super Guerreiro nivel 3. Que están os dous aí. Podes facer unha pregunta. Comprobaste si Luis Cera sigue a Bisbal? Hostia, eso xa sería periodismo. Porque estou segura de que no. Só para a tua información, Luis Cera só sigue a 45 personas e ninguna delas é Bisbal. Teño claro unha cousa. Se David Bisbal se fixo super viral por ter energía, Luís Zahera é o auténtico máquina gallego. É o gallego primigenio. Ti estásme dicindo que Luis Cera é o gallego primigenio. Ti estásme a mellor dicindo que Luís Cera é a persoa con máis enerxía, a máis forte, a máis poderosa, o galego con máis poderoso do mundo. O sea, é como se Luís Cera a nivel mundial fose Chuck Norris, ao mellor. Por encima de Chuck Norris. Por encima de Chuck Norris. Entón, imagínate, sabes os memes que se fan con Chuck Norris? Podemos facer nós uns con Luís Cera. Podemos intentar. Queres empezar ti? Venga, Luís Zahera non fixo o camiño de Santiago. O apóstol foi no Bereil. Luís Cera bebe licor café e emborráchase o licor café. Luís Zahera ganou o Rally Botafumeiro montado en triciclo. Chámanlle petróleo ao petróleo por Luís Cera. Un jabalí atropellou a Luís Zahera. Eso é moi absurdo, E dous a fuga ao jabalí. Luís Cera foi o que furou a praia das catedrais. Luís Zahera fixo un cierre para as galiñas e nós conocémolo como a muralla de Lugo. Luís Cera é capaz de falar máis alto que os altavoces da Panorama. Luís Zahera foi ver ao combo do ano e fixo que tocara unha de ACDC. Oye, espera que te teño outra. A Luís Zahera paga a cota a comisión a él. Luís Cera consigue que Feijóo lle fale en gallego. Pois sí, Luís Cera, el mejor. Imos co consultorio, lo, un par de consultas. Di aquí un chaval. Gústame unha rapaza e non quere vir merendar conmigo. Oh, hija de puta, eso non é. Hostia, dime lo que quieres para a merenda sagrada. O teu bocadinho de chourizo e queixo co teu xinchán. Que non queres ese plan?
Non che estás Hostia, estás pero dicindo merda. precisamente merendar que eres hinchan, tío. Invitado a almorzar, a cear. Pero merendar é máis barato que hai tamén, Depende que merendes, Bé. Depende que merendes. Se vas a un restaurante non está ni a cociña aberta, por favor. Vamos a ver, está faltando respeto á merenda. Non estou faltando respeto a este fulano que quere invitar a unha chavala á merenda. Joder, a merendar, a lo mejor que hai. A merenda é o mellor. É o mellor momento do día, que te sentas ca tua tranquilidade, con todo feito, ninguén che vai tocar os collóns. Merendas, aí, no teu xabarín club, o teu bocadillo de nocilla, aí. Ti que lle recomendarías a este chaval para que rapaza queira ir merendar con el? Non, que busque outra. Esta persona non é válida. Se non che vale na sociedade, quero que a nai do meu fillo non lle guste merendar. Non, que onde vai? É que igual o problema non é que non queira merendar, igual non quere ir merendar con el. Entonces, Non, é igual, a merenda pode con todo. Eu iría merendar con Risto Mejide. Sin ningún tipo de problema. hai que dar uns consellos ao chaval para ligar, joder. Vamos a ver, el quere ligar ou quere merendar? Aí primeiro hai que centrar o objetivo. Creo non que se ten non se pode estar a merendar e a perrechas. Hai que elegir. Creo que está un pouco confundido. Dalle un consello para ligar. Vale, eu aconsello a este chaval que faja a técnica do raposo. A técnica do raposo. Prácticamente é a mitología galega contemporánea. En todas as aldeas de Galicia, alguén conta a historia de unha vez miña abuela foi ao galiñeiro e tiña todas as galiñas comestas e estaba o raposo tirado no chan. E miña abuela díxolle, miña avoa díxolle, ai cabrón, e morrestes de farto. E colleu o raposo, tirouno fora do galiñeiro e entonces o raposo botou a correr. Esa historia contas en todas as aldeas de Galicia, sempre lle pasou a alguén. Que ten que ver isto con consellos para ligar? Entonces, que fai o raposo, Que é o que o salva, despois de comer todas as galiñas? Facerse un morto. Que se fai o morto, que se fai o desvalido. Entonces a miña técnica é que lle fajas o do raposo e que te fajas o desvalido e que te fajas o morto. A ver, o morto non, porque, a ver, non creo que che vai ao enterro, pero se empezas a dar penita e a que estar moi mal, e a que, ai, Dios mío, que estou fatalísimo, que necesito axuda e tal, por aí, por compasión, que o mellor sexo é o sexo por compasión. Eso non... De feito, non creo que vaxe de outro tipo. É o único que conoces, que é distinto. Que lle dé a pena a chaval. Ah, bueno. Pero escoítame. O teu consello pode ser algo que viras, non ten que ser o único que vives ti. Isto é o que funciona. Eu podo dar un mal consello. Eu podo dar un consello que funcione. E este consello funciona. Se che funciona a ti, funciona a calquera. eu non dixen que me funcionara. Dixen que podelo facer. Así que eu, por mí xa está. Vale. Non lle das un consello, non? Queremos que lle des un consello aí, desde o outro lado da pecera. No, outro. A chaval non quere merendar contigo porque non lle gustas. A outra cosa. Veña. Di aquí unha persoa. Que dá máis gusto? Chispear ou cagar cando non das aguantado e pareces unha cisterna do Purín? Hostia, é que... A que se refere con chispear? É follar. É un término que inventei eu. Que é verdad, joder. Como se pode ser tan flipado? Bueno, chámame flipado, chámame Dios. Estás dicindo que eres o castelao das palabras galegas de follar? Cantas palabras inventou castelao? Que? Hostia, que estamos comparando unhas cousas. Vale, entón, a mí parece curioso que diga que dá máis gusto. A ver, que che dá máis gusto a ti? Ti podelo comprobar. Ah, igual é que nunca chispeou, pero cagou por si moitas veces. Ele é informativo. Nunca me pasou isto, pero para vos que o vivistes, porque claro, a ver, ti tes pinta de cajar espallado, eso eu aí non culpo a rapaz. Tío, chaval, se un día me dan a elegir entre cajar por min Claro. e chispear, que preferí? Que elijo? Que elijo, por si acaso. Eu digo cagar cando non das aguantado. Pero é que eso non é justo en sí, é como Hostia, alivio, é que... Sí, claro. Decir, ui, menos mal. O outro é placer, creo. Que opinas? Vamos a poñernos analíticos. Claro, di que cando pareces unha cisterna do Purín, eso parece que hai unha enfermedade, non? Claro. O que é seguro é que o peor é follar con ganas de cajar como unha cisterna do Purín.
Ter que estar follando, apretando as cachas, eso é o peor que hai. Pero estás de acordo en que a veces te olvidas? Ou é De cagar. imposible olvidar? O sea, si ti tes moitas ganas de cagar e empezas a ter un sexo placentero, pensas que te olvidas da outra parte ou que non? Como é iso de sexo placentero? Cuéntame máis. Hai as dúas opcións, ou que te relajes tanto que te olvides ou que te relajes tanto que te cagues. Que te olvides, pero que te acordes moi pronto. Olvídate, oi, quero nos contar algo Sobre? sobre este tema, porque te vexo como con moitos datos e moito de la relajación e de que te olvidas e Ai. que te acordas. No, digo, joder, é que non sei que o motiva a facer esta pregunta. Vamos, eu sempre suelo ter a mesma teoría. Si tes este tipo de preguntas, é que estar follando moi mal. O sea, igual plantéate que a mellor, hostia, porque... Non. Vale. Sí, eu creo que tamén. Outra pregunta. Ti, escoita. Estou ata o carallo de traballar e non terrorista un can porque o gasto en festas debería cambiar ou seguir así. Non entendo a palabra terrorista. Si foi o autocorrector... non entendo que aí no medio vai a palabra terrorista. Buah, chaval, este é un puto genio. Este é un fulano que está captando xente para Al-Qaeda e vai tirando a palabra terrorista e o que di, que quere decir con terrorista? Este é el bueno, sabes? El ponche unha frase e di, mañán pola noite vou comer terrorista e macarróns con tomate. Entonces, si te focalizas en terrorista, el di, este me lo canto yo pa mi seta. É que pon eso. Estou ata o carallo de traballar e non terrorista un can. É que aparte... É que non sei que quixo dicir tampouco, sabes? O sea, claro, eu creo que o que quere dicir é que non aforra un can. pero terrorista, o sea, non hai forma de equivocarse. Se puxera e non almofada un can. Bueno, pues ainda ten algunhas letras parecidas. Pero non terrorista un can. Hostia, non sei. Bueno, o tema é que está hasta o carallo de traballar, que non teño un can, quería dicir, pero hostia, non teño un can a non terrorista un can, cantas veces escribes ti Joder, pero cantas veces escribes ti terrorista? A ver, eu debo dicir que usase moito en Galicia a palabra terrorista. Eres un terrorista. Ese é un terrorista. De feito, hai o apodo terrorista. Monchiño terrorista, Pacucho terrorista, hostia, moito. Que me decías, perdón? Que dixo que tipo di que non está hasta agora de traballar, que non ten un can porque o gasta en festas, si debería cambiar ou seguir así. Que duda hai aí. Que Siga así, sacalle a parte de traballar, ao mellor. Pero esa parte non se pode eliminar. Entón, que vas facer? Deixar de traballar para ter menos aínda cans para non poder ir de festa? Non. Claro, é que vas facer traballar, pero non ir de festa, e entonces amargarte e só traballar é que non che vale para nada. Non lle tocas a nada. Non lle tocas a nada. Gabriel, non lle tocas a nada. Eu teño unha teoría que cando estás na mierda tampouco lle toques moito, non vai a ser que vayas a peor. Pero, a ver, eu que estea a carallo de traballar, amén, hermano. Amén, como a todos. Pero está che dando pasta para ir de festa. Quero dicir, bueno, dentro do malo, se te estás pegando unhas juergas que flipas, xa é unha vida bastante boa. É para ir de terroristas. Quero dicir, a outra opción sería ir de festa sin traballar, pero non creo que nos escribira Melendi. Así que eu por min dámoslle como se chama isto que fan os curas? O Urbi et Orbi, a extrema unción. Non, a extrema unción non. A absolución. Eu doulle que si. A nosa aprobación. Ok. Mira, eu por mí xa estou hasta o carallo. Pechamos o programa aquí. Pues venga, ala. Hasta luego. Xa sabedes, chavales, volvemos para a semana que ven. A ver se consigo arreglar internet para que nos vaya un pouco mellor. Se hai alguén que sepa de internet e cousas así, que me avise. Sí, hai dúas opcións, que arregles internet ou que o empezas a facer ti sola e aquí están tranquilos todos. Pensei que me ibas dicir, hai dúas cousas, ou que arregles internet ou que o pagues. Pero esa opción non se contempla, que vas a pagar.
Nada, iso, vémonos a semana que ven. Seguídenos. YouTube, Evox, Spotify, todo isto, TikTok, Instagram, todas esas trangalladas que temos. Nada, foi un placer. Por mí xa estaría. Chao. Deusillos. Sí.